outra vez. Estamos a falar dun tema importantísimo, polo que significa de que se está a impedir o desenvolvemento de un sector clave para o futuro deste país. E parece que é difícil facer despertar o interés da xente acerca deste tema tan trascendente. Parece ser que a terminoloxía debe ser moi aburrida ou é un tema moi aburrido. Trataré de que se me entenda cando falo. Primeiro dicirlle ao señor Arias, que dixo para a afirmación xa non está, que pena. Falaba el de que as renovables eran as culpables do déficit tarifario. Non vou entrar para non desviar, darlle a oportunidade de desviar esta cuestión. Non sei se o señor Arias, pero seguro que o señor conselleiro sabe que neste país calquer pequeno empresario, calquer cidadán que solicite unha autorización para producir enerxía eólica sin cobrar primas, a Xunta sistemáticamente denégalles a autorización. É dicir, o mundo ao revés. Cando se di o Partido Popular que quere rebaixar o déficit de tarifa, neste país estamos forzados a cobrar primas por producir en eólico. Si pon cara de estranheza o señor conselleiro, vexo que non coñece ben o sector, lle podo pasar eu a denegación da autorización da Sociedade Eólica Lucense, que ten unha demanda posta no Tribunal de Justicia Europeo, e entón verá vostede como se entera do que pasa neste país. E é que o concurso eólico, señor conselleiro, é un coto cerrado. Eso me recorda cando íbamos á discoteca, había reservado o dereito de admisión. Só pasábamos guapos e os que levaban zapatos e bolsos, tampouco está a señora Prado, bueno, bolsos de marca. E isto concurso único un coto pechado para os amigos e donde os cidadáns quedamos fora. Eso que significa o concurso único. E por iso decimos que estamos en contra deste modelo. Señora Arias tampouco falou da sobre retribución. Señor Presidente, hai que mirar así algo para a dereita, ¿verdad? Tamén. Tampouco falou da sobreretribución a hidráulica e nuclear, que son verdadeiramente os causantes do déficit tarifario. Benvido, señor Arias. Estaba lle dicindo a ver se sabía que neste país a xente que quere producir eólica e vendela sin cobrar primas, renunciando ás primas, se lle denegan as autorizacións. Non sei se o sabe vostede, o conselleiro non o sabía. Debe ser porque pasa moito tempo en México. Vostede, señor conselleiro, acaba de describir na primeira parte da súa intervención o enorme potencial que ten este país para a producción eólica. Vostede, nos datos que dá de producción eólica, o que estaba describindo o enorme potencial que ten este país, pero que vostede debería de facer en ese potencial revertir a nos cidadáns de este país. E o que vostede está facendo entregar este enorme potencial e razón das súas condicións naturais, non fai falta máis que mirar, na Comisión da Enerxía hai uns mapas donde donde hai 2.200 horas de vento. En Galicia o 80% do territorio aparece marcado de vermelho, no resto do estado só os cumios das máis altas montañas aparecen marcados. Eso é o enorme recurso natural que nos temos, e vostedes que fan este enorme recurso natural de entrega a capital estranxeiro. Porque tampouco me negará que o vento deste país está controlado, hai estudios que digo 75, outros 90, por capital estranxeiro. Incluso sendo capital galego está controlado por empresas que poden acceder ás condicións do concurso eólico, ás que non pode acceder un cidadano normal. Por lo tanto, vostedes están utilizando un enorme recurso que temos en Galiza, que non o teñen no resto do Estado, primeiro para aceptar a limitación da potencia do reparto do concurso, e por outra parte para darlo a capital estranxeiro. Por lo tanto, eses beneficios non quedan en Galiza. Que sacamos os galegos e galegas da producción eólica, señor conselleiro? Que sacamos os galegos e galegas da producción hidráulica? Que pagamos? E ainda por riba, vostedes queren rebaixarte ainda os impostos a estas empresas, en vez de afrontar o cambio de modelo necesario. Por que non apostan vostedes por darlle entrada á cidadanía na producción eólica, señor conselleiro? Acaso que se fai en Dinamarca ou en Alemania non é posible facer en Galicia? Acaso que se fai con cooperativas en Cataluña, cooperativas de cidadáns que participan individualmente na producción eólica, non é posible facer en Galicia? Acaso non sería máis aceptado por unha poboación que ve como nas súas comunidades de montes diz que se fan declaracións de interese público
de interés público para establecer parques eólicos que casualmente a comunidad de vecinos de Montes no les interesa que se instalen. Es un interés público. El interés público es ante o cal a xente se opón. Porque ven Enel, Iberdrola, estas empresas, al poner os parques eólicos con un terrible impacto ambiental, y os vecinos non sacan nin esto de beneficio. ¿Por qué non abren as portas á cidadanía? ¿Por qué fan un concurso que inviabiliza a entrada da cidadanía? Porque vostedes están defendendo, outra vez máis, os intereses determinados de determinadas empresas. Vostedes defenden, por lo tanto, por fiar neste modelo, sin dar unha solución alternativa. E, ademais, a solución que plantexan hoxe non é para dinamizar un concurso, que nos non vemos positivo que se dinamice. O desenvolvemento deste concurso para nós é negativo, xa yo digo. Nos apostamos por outro modelo. Este modelo non nos beneficia os de abaixo, non nos beneficia os galegos, beneficia a outros de fora. Pero, ainda así, se vostede o que pretende dinamizar o concurso eólico con estas medidas, sabe que non está a facer. Vostede o que está a facer é facilitar as empresas que dentro do ano 2001 teñen depositados avais para que no caso de non cumplir os seus compromisos executados, vostede lle perdona esas fianzas e sabe que vai pasar, señor consellero, o que xa anunciou un gas natural, que en moitos casos esas empresas van a coller as fianzas e van a salevar a invertir a lá onde lle sexa máis rentable invertidas. E iso que vostede está facilitando cunha modificación a posteriori intolerable. Señor consellero, vostede sabe que o concurso eólico foi en concorrencia competitiva, que houve empresas que quedaron fora porque non cumprían as condicións, e vostede unha vez adxudicadas cambia as condicións para favorecer os que xa están dentro. E que van a decir as empresas que quedaron fora, señor consellero? Que van a decir cando se modifica a posteriores condicións? Eso é como se pretendeu facer SACIR en Panamá. Unha vez que me dan a concesión, despois xa negocio eu e me cambian as condicións. Tamén, señor consellero, tampouco de risa que vostede fale de seguridade xurídica. Cando sabe que o Tribunal Supremo ainda ten que decidir polo recurso de Aucosa Eólica e que, en caso de darlle a razón a esta empresa, pode provocar unha cascada de reclamacións dos adxudicatarios do anterior concurso. E vostede ven aquí a falar de seguridade xurídica, xa sin falar de que alguna empresa que quedou fora deste concurso tampouco reclame por esa modificación da que eu lle falaba. E nos decimos que é un modelo inviable, señor consellero, e tamén en palabras que se entendan, porque é un modelo baseado nunhas primas altísimas. Sin esas primas altísimas non funciona. E tamén lo vou explicar con cuestións concretas. Por que hai empresas que propoñen producir enerxía eólica sin cobrar primas? Porque fan un negocio que lle sexa rentable. E por que é tan caro o modelo que vostedes propoñen? Porque, mire, se fai normalmente en zonas de rede natura, nos cumios das serras máis altas, rede natura, co cual hai que facer un estudio de impacto ambiental, unha evaluación ambiental, costa diñeiro, está en zonas inaccesibles, hai que facer accesos, tamén moi caros e con moito impacto, por certo, e son parques de gran potencia, co cual hai que facer tamén transformadores, co cual é un costo engadido. Entón, isto, calquer cidadán, calquer empresario, empeza a facer as contas ao revés. E digo, se eu fago unha instalación de menos potencia, non necesito transformador, elimino. Se eu fago unha instalación cerca dunha rede eléctrica de media ou baixa tensión, elimino costes. Se eu fago unha instalación cerca dunha vía de comunicación, elimino costes. E iso se chama un modelo viable, modelo descentralizado, viable. E este modelo só funciona cando está sobre retribuído, señor presidente. E é así, vostedes están beneficiando os seus e, ademais, beneficiando un modelo totalmente ineficiente. Entón, máis claro, non se pode explicar, señor consellero. Vostede fala de reducir o impacto ambiental coa repotenciación. Eso digo vostede. A repotenciación non significa que se reduza o impacto ambiental, señor consellero. Xa vos explicará vostede, se ten oportunidade, o señor Arias, que tamén ten unha comunicación fluida con vostede. Non significa necesariamente reducir o impacto ambiental da repotenciación. Iso depende como, señor consellero. Ou é que a repotenciación non se fai en base a mudar
a mudar incluso o muiño y se puede poner un más alto, habría que analizar si hay una reducción del impacto ambiental. ¿No? Nos creemos que a porfía en este modelo solo tengo una explicación y es favorecer os de sempre, señor consejero. Usted está furtando y ustedes están furtando una solución de futuro para este país. Y ainda encima una solución de futuro más viable, que sería realizable a corto y medio plazo, señor consejero. Porque ustedes falan de que esto fue producto de la crisis. Cuando se ejecutó un concurso eólico, ya había crisis. Los adjudicatarios sabían, ¿no? Los adjudicatarios son gente con experiencia. Sabían, ¿no? Sabían que el escenario podía cambiar. Y luego, en este país no existe o riesgo empresarial. Siempre gana. Incluso cuando pueden perder, metemos los demás que pagan las suas perdas, señor consejero. Fala usted de financiación. Pues mire, cuando hay una falla de financiación, impedir la entrada de la ciudadanía a producción eólica, señor consejero, también es un error. Porque hoy en día sería mucho más viable la participación en base a cooperativas de los ciudadanos en la producción eólica que a participación de estas grandes empresas que, como ya están anunciando, como ya anunció el gas natural, va a coger los cartos y se va a invertir en otros países donde sea más rentable. Por lo tanto, ustedes están apostando por a perseverancia, no fracaso. ¿Y qué va a pasar, ya para ir rematando, qué va a pasar cuando se apruebe esta modificación a posteriori las condiciones, este trato de favor, este traje a medida de las empresas? ¿Qué va a pasar? Que a Xunta de Galicia non vai executar os avais. E vostedes no proxecto de lei falan de que non hai custe para a administración. E logo, que as empresas collen os seus avais e os vai reinvertir fora, non hai un custe para a Xunta de Galicia. Ou non executar os avais como deberían de facer, executar os avais e outra cousa, iso non é un custe para a Xunta de Galicia. Para que se puxeron os avais? Para cumplir os compromisos, señor consellero. E entón, o que vostede está facendo é que gas natural, o máximo adxudicatario do concurso eólico, colla os seus avais, non cumpla os compromisos e invictan noutras zonas do Estado ou noutros países. Vostede está perdonando cartos a gas natural e a empresas deste tipo, señor consellero. Eso é intolerable. E encima non está dando solucións de futuro adaptadas a este país. Nada máis e moitas gracias.